O Felipe puxo punto final a un intenso entroido en Ribeira. Antes da súa queima estivo acompañado por decenas de veciños e veciñas que foron chorando polas rúas pola perda do Felipe. O entroido protagonizará aínda estas xornadas da fin de semana en moitos concellos da comarca, como a Pobra, que mañá vivirá o seu desfile de disfraces e carrozas, pero outros, como Ribeira, xa se despediron desta época de troula e cores, e a veciñanza ribeirense dixo ya adeus este entroido 2026 co enterro do Felipe. Pero antes de darlle a última despedida, este tradicional personaxe do Carnaval de Ribeira desfilou polas rúas do municipio acompañado por decenas de persoas que choraban ante o inminente final do Felipe. A súa queima realizouse na Praza Pontevedra, en Bandourrío, e ata o último momento os seus acompañantes cantaban por el. Como manda a tradición, un cura foi o encargado de bendicilo antes do seu final. Fogos de artificio foron o preludio da súa queima a que asistiu unha gran cantidade de ribeirenses. A xornada rematou coa degustación de produtos típicos destas datas na carpa municipal.